Buscar un bo lugar onde mirar o ceo o 12 de agosto sabendo que a eclipse será total en Galicia por riba desta diagonal que une Cabana de Bergantiños e Viana do Bolo. Iso inclúe 6 dos 9 destinos Starlight que temos no país. Nos outros 3 verase a un 99%. O feito de que sexa importante non ter diante obstáculos nin accidentes xeográficos concede vantaxe ás zonas de máis altitude como os Ancares ou Trevinca. Aproveitar esta oportunidade e despois organizar evidentemente moitas actividades paralelas e colaterales ao propio eclipse, que temos que ter claro que un turismo de calidade, do que se desarrolla inexorablemente en zonas rurais e isto ninguén non lo vai a poder quitar. Hoxe, os 9 destinos Starlight reuníronse para poñer en común axendas, actividades musicais, culturais, científicas. O eclipse sea o máis fructífero posible para todos aqueles que queiran observar o fenómeno. As reservas hoteleiras superan xa o 90% nas zonas de observación.